Evidentemente a Diputación, porque sempre está aí, a Diputación sempre que se necesita pois está detrás apoiando, e lóxicamente o Eixo Atlántico, que podía haber apostado por calquera outro concello dos que formamos parte do Eixo Atlántico, que moitos deles, por desgracia, o ano pasado como portugueses, tuvemos esa desgracia dos incendios. Poñer en valor o rural, neso estamos todos, eu creo que todo o mundo temos clarísimo que hai que poñer en valor o rural, xa a población, que temos unha población moi envellecida e que evidentemente quen veña por rural, pois todo o mundo é benvido, pero sobre todo aqueles que veñan coa intención de crear, de apostar e de pensar que o rural ten futuro, pois son os que van a ser moito mellor benvidos, non? E aparte, bueno, pois pensar que o curso sobre todo teña un fin último, aparte de todos eses beneficios dos que acabamos de falar, sobre todo temos todos clarísimo que donde está labrado o terreno, o incendio non chega. Ou polo menos o terreno fai de cortalumes. Tú falabas das frondosas e que o ano pasado debémoslle tamén a vida en parte ás viñas. As viñas